Bon día a todos e a todas e obrigadas por estar hoxe aquí. Nos finais dos 70, varias mulleres exiliadas da UPG criticaron públicamente unha petición da amnistía que se fixera por parte da Asociación Gallega de la Mujer de Vigo só para elas por considerala inconsecuente. Este feito pode vir a ser unha das primeiras expresión de contestación feminista no sello das organizacións mixtas do soberanismo galego contemporáneo. Desde ese momento até o presente sucederon moitas cousas que non ven ao caso repasar hoxe, mas si queremos resaltar o enorme esforzo colectivo e individual que todas as mulleres de todas as organizacións das diferentes familias independentistas e nacionalistas galegas tivemos que utilizar para poder dotarnos de estruturas de traballo propias de mulleres dentro destas organizacións. Só nós o sabemos. Ese traballo é patrimonio de todas, de todo o movimento emancipador galego e é unha base excelente para avanzar e construir. Cualquera persoa ou organización que entenda o feminismo como un inimigo a bater ou que pense que pode obviar a potencia transformadora deste movimento, sitúase fora do taboleiro de xogo, sen máis. O feminismo é e será unha ferramenta que nos vai axudar a forxar antes do que máis tarde un futuro digno para todas, sen exclusións de ningún tipo. As persoas que hoxe comparecemos aquí somos militantes lexítimas de unha estrutura lexítima que se chama Causa Galiza e que celebrou un plenario lexítimo o pasado 9 de maio. A nos ninguén nos expulsa da militancia independentista, moito menos un comunicado de internet. A política non se fai en internet. A lexitimidade gañámola a pulso en moitas ocasións ao longo de décadas. Non hai que numerar nada. E desta volta volveremos gañala con o noso traballo e a confianza que nos outorgue a base militante. Por iso, o plenario celebrado pasado 9 de maio decidiu o seguinte. Primeiro, abrir un proceso de acumulación de forzas independentistas desde a base e aberto que se denomina Asembleas Abertas Independentistas. Logo dun longo proceso antirrepresivo e de problemas internos de diversa índole, damos por rematada unha fase para recomezar con forzas renovadas, con compromiso e a luita que nos caracteriza e coa alegría dun movimento que contra vento e maré ergue a bandeira da liberdade e avanza cara unha Galiza libre. Encoraxamos a todas as galegas conscientes e comprometidas a participar deste proceso para dotarnos de estruturas propias e de ferramentas de construción que nos permitan avanzar no noso camiño cara a independencia. O feminismo e o traballo local, comarcal e de base serán, entre outros eixos, cousas fundamentais e necesarias. Revisaremos as estruturas piramidais que permiten a concentración de poder en poucas maus, dificultan o asemblearismo e reproducen desigualdades de marcado sesgo patriarcal. Situamos como ponto de inicio deste traballo o próximo Día da Patria. E, por último, non entraremos en batallas estéreis de siglas nen respostas cruzadas de internet. Por iso, compareceremos o estritamente necesario. Quen queira aportar é benvida. Estaremos onde sempre estivemos. A base independentista ten agora a voz e a palabra. Nós, con humildade, ofrecemos un espazo de convivencia e de luita común. As teses independentistas son máis necesarias que nunca e o traballo político de esquerdas imprescindível. E aí estaremos. Viva Galiza Ceibi Socialista, de nantes mortas que escravas. Viva.